Que tal? Benvidos a unha nova edición de Orixe e Calidade. Nos vindeiros 25 minutos repasaremos a actualidade do sector vitivinícola e, como sempre, visitaremos o campo para coñecer o seu estado e saber que traballos podemos ir facendo para que todo vaya correctamente. Comezamos de seguido. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón recomenda Antimildiu Triple, o fungicida antirresistencias pola súa triple acción: sistémica, penetrante e de contacto. Triple función: preventiva, curativa e erradicante. Triplemente útil, incluído en producción integrada con acción sobre a botritis e a escoriose. Antimildiu Triple, o fungicida con futuro. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Despois das chuvias da semana pasada, esta viu acompañada de sol e altas temperaturas, aínda que as precipitacións voltarán cara ao sábado. Por iso hoxe visitaremos o campo para coñecer cales son os labores que podemos ir facendo para que o viñedo continúe o seu desenvolvemento. Bueno, nestes momentos o estado sanitario dos viñedos en general é bo, moi bo, independentemente das condicións que se deron a semana pasada, con moita pluviometría, a temperatura non era alta polas noites, co cual dificultou que o hongo non se desarrollara en demasía, non? De feito, non se detectou ninguna mancha dadas as condicións meteorológicas óptimas que serían para o desarrollo do mildio, pero non se detectaron manchas ninguna polas parcelas que eu visito na comarca do Salnés, non? En general tampouco de compañeiros que traballan no tema dos viñedos, ningún me comentou de que hubiera encontrado manchas de mildio despois das primeiras que hubo alá por mediados de marzo. E agora mesmo dan un cambio de temperatura que baixa as temperaturas, hai unha pluviometría, o fin de semana dan porcentajes altos de precipitacións, polo cual vai haber humectación nas follas, a temperatura, como dixen antes, vai ser baixa, co cual o ciclo de mildio non vai ser, digamos, unha infección galopante, non vai haber unha virulencia importante. O que si é recomendable de que se renovan as aplicacións fitosanitarias naquelas zonas onde xa os períodos de protección cuando os tratamentos, se son sistémicos, anda sobre os 12 días, pois xa se pasou xa eses días de protección, é conveniente dar un tratamento, ou se non despois xa das choivas non esperar máis de 2 ou 3 días en dar un tratamento. O que marca o tratamento para que haya un desarrollo de mildio é a agua, a climatología. Se non hai agua non vai haber problemas de mildio, o cual
ter a viña protegida, mirando os plazos das carencias dos tratamentos, e se hai que renovar, que xa pasamos esos 12 días, 12-15 días, darlle un tratamento fitosanitario. Xa que ahora nestes momentos, digamos que empeza o período máis sensible da viña de cara a calquer problema de mildio, xa que estamos en prefloración, xa vemos os racimos xa moi visibles, a cantidad de uva que se prevé xa unha cosecha boa, pero bueno, quedan moitos días e noites que pasar, que hai que cuidar a viña para despois ter unha cosecha óptima, non? Independientemente dos tratamentos que se den de cara a control de mildio ou de oidio, é importante neste estadio de crecemento da planta, neste estado fenológico, dar tratamentos a base de certos elementos nutricionales que o planta o vai agradecer, xa que estamos na fase de prefloración, a planta ten que ter uns niveles nutricionales importantes para que esa fase de floración, o cuajado do fruto, sea excelente, para evitar problemas de corrimento de flor e demais. Entón é conveniente dar uns tratamentos nutricionales a base de boro, de fósforo, de molibdeno, que nos vai a axudar a que a floración se faga en niveles óptimos e que o cuajado das flores e despois o fruto que vamos a ter sea adecuado, non? Que non teñamos problemas de pérdidas de floración e de cuajado, co cual vai haber un descenso, unha merma na produción. As aplicacións de nutrición, de elementos nutricionales, como dixen agora nestes momentos de boro, molibdeno e fósforo, mezclanse na mesma aplicación de fitosanitario, ou tamén se pode dar de forma independiente, non? Dar un tratamento nutricional e despois dar un tratamento con fitosanitario. Con respecto ás plagas que nos poden provocar daños no cultivo da viña nestes momentos, a polilla, digamos que é unha plaga que nesta primeira generación suele ter 2 ou 3 generacións dependendo do ano. Nesta primeira generación de polilla, os daños que nos poida provocar na viña son totalmente inocuos, non nos produce daño algún. Co cual é conveniente tratar a segunda generación. Na segunda generación, que se fai xa na época de floración, colócanse unhas trampas para ver a incidencia da polilla, en función do número de capturas nas plantas, xa se marcamos se é preciso dar un tratamento ou non, pero xa nestes momentos non é preciso. As trampas colocamos na época da floración. Na floración, cando colocamos as trampas, e despois miramos según o número de capturas de macho de polilla, miramos se é necesario dar un tratamento ou non. Despois, en cuanto a cariosis, non ten incidencia este ano, non hubo maior incidencia de problemas de ácaros. Tetraníquidos, o que son araña roja, xa en función da climatología, xa pode haber problemas ou daños provocados por araña roja, pero sempre máis adiante, na época de julio e agosto, onde a temperatura é máis alta. Debemos ter especial vigilancia e observar o desarrollo posible no viñedo de cochinilla, que é unha plaga que hasta fai pouco só encontramos ou detectábamos en cítricos, en naranxos, en limoeiros, e a partir de aí 2 ou 3 anos, por exemplo, o cambio climático, temperaturas que non estábamos acostumbrados a ter na zona, aumento da temperatura, se están instalando, desarrollando tamén no viñedo. Co cual o que nos vai a producir é debilitar a planta, e aparte, cando o desarrollo da cochinilla se dá nos últimos estadios da maduración, se instala nos racimos e provoca, digamos, un descenso na concentración de azúcar, co descenso de grado alcohólico probable. Entón, é conveniente dar tratamentos específicos a base de piriproxifen, unha materia activa autorizada para este tipo de plaga, e manter vigilado, digamos, o viñedo, e se detectamos adultos de cochinilla, dar un tratamento. Outro dos problemas que nos ocasiona o desarrollo de cochinilla no viñedo, que é un posible vector de virus, o sea, quer dicir que se a cochinilla está instalada nunha cepa que teña un problema virótico, poden trasladarnos ou desarrollar esta enfermedade, este virus, en outras cepas que estén sanas. A cochinilla vemos aquí que é como unha lapa, como as cochinillas que normalmente estamos acostumbrados a ver nos cítricos, é como unha lapa. Un síntoma moi característico para determinar se temos problemas de cochinilla, o desarrollo de cochinilla no viñedo, é se vemos a presencia de formigas. Por que? Porque a cochinilla segrega unha sustancia azucarada, a cual as formigas van a ese tipo de sustancia, entón, se vemos que hai moita formiga ao largo nas cepas,
ou se vemos algunha formiga pola cepa, vemos que vamos a comprobar que hai problemas de cochinilla. Entón, digamos que é un aviso, unha alerta, as formigas alértanos de que, ou nos dan un aviso, de que hai un posible desarrollo de cochinilla na viña. O momento óptimo para tratar é máis sensible a plaga é nos meses de junio, que é cando desova, entón é máis sensible a calquer tratamento que lle podamos dar. E despois na fase invernal, o inverno, antes da aportación da viña, dar un tratamento tamén específico co aceite que fai que o produto quede máis persistente na planta, mollando ben o tronco da cepa e demais. Despois é importante dar algún mezclado con fungicida, dar algún mojante ou un adherente nestes momentos, xa que, como dixen ao principio, neste fin de semana hai previsión de pluviometría, co cual, ao mezclar un mojante, un adherente, a eficacia do plaguicida ou do fitosanitario vai ser moito maior, vai quedar adherido á cuberta vegetal, co cual a eficacia do tratamento vai ser moito maior. Despois tamén é conveniente, eso sempre, revisar as boquillas, non dar tratamentos con certo vento para evitar as derivas, porque sobre todo na revisión das boquillas é que as boquillas cumpran a súa misión de repartir o caudal que marca o fabricante, que non haya máis dun 10% na maiores do caudal que emite esas boquillas, vai ser a eficacia, estar garantizada a eficacia do tratamento. A nivel de mantenimento de suelo, é importante segar a erva, porque se temos a erva un pouco alta no viñedo, que nos vai a ocasionar un aumento da humedade, co cual, haber máis humedade, digamos que é máis riesgo de mildio, e se temos que dar un tratamento para eliminar a erva, un fresado, un laboreo ao suelo, dalo neste momento e non esperar a cerca da floración, porque se nos acercamos cerca da floración, damos un tratamento de laboreo ao suelo, podemos provocar algunha rotura de raíces. En ese momento a planta na floración está, digamos, nun momento moi sensible que podemos ter problemas na floración e non haber un cuajado óptimo do grano de uva. No actual estado da vide, é recomendable protexer os viñedos contra o mildeo cun fungicida sistémico que protexe incluso os crecementos posteriores ao tratamento. Así mesmo, hai que protexer contra o idio e os posibles ataques de acariose. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. A ruta do viño Rías Baixas xa ten o seu propio cupón da 11. A iniciativa inclúese dentro dun grupo de 11 cupóns baseados nos itinerarios recollidos na guía de rutas enolóxicas accesibles para todas as persoas. A ruta do viño Rías Baixas xa conta co seu propio cupón da 11. O vindeiro 25 de maio, os que merquen un boleto atoparánse cunha imaxe dos seus viñedos. El 11 lo que hemos hecho con este cupón que acabamos de presentar, para el próximo día 25 se comercializará en toda España, en todas las 17 comunidades autónomas, 5,5 millones de cupones que llevaremos por toda España la imagen de nuestros viñedos, de nuestra denominación de origen Rías Baixas. Deste xeito a 11 quere recoñecer a aposta da ruta Rías Baixas a prol da accesibilidade, un xesto que xa recibiron outras rutas como Rueda, Jumilla ou La Rioja. Es un gesto humilde, sencillo, pero de alguna manera es lo que la ONCE pone a disposición también de la promoción de los valores culturales, la tradición, el paisaje también. Aquí dentro de la ruta accesible se incorporan muchísimos valores propios de nuestra tierra, ¿no? Ofrecemos lo mejor que tenemos, nuestra tarjeta de presentación social, nuestro cupón, ese papel que aparentemente es algo que simboliza mucho para nosotros, la creación de empleo para personas con discapacidad y una gran labor social que hacemos a través de la ONCE y su fundación. De feito, o percorrido figura na guía de rutas enolóxicas de España accesibles para todas as persoas. Esta guía ha sido presentada hace un año, esta guía también donde han colaborado tanto la Fundación ONCE como la Fundación Vodafone y la Plataforma Representativa Estatal de Personas con Discapacidad Física, PREDIF, que han hecho un trabajo excelente en distintas localizaciones de nuestro territorio
estatal, y aquí pues la de la ruta Rías Baixas ha sido la sede principal además el año pasado, ¿no?, donde hemos presentado esta ruta, esta guía de rutas accesibles etnológicas de España. A serie de rutas etnolóxicas iniciouse o pasado 6 de abril e está composta por 11 cupóns de diario que irán reflectindo outras tantas rutas de toda España. En xuño e xullo aparecerán as de Ribeira del Guadiana, Utiel Requena, Penedés e Ribera de Duero. Con este simbólico gesto, la ONCE lo que quiere también es sumarse a la promoción de los valores culturales y como no, también un sector económico pujante, ¿no?, como es todo el campo de la enología en nuestro país, con cada vez además mayor predicamento fuera de nuestras fronteras, y de alguna manera es un poco nuestra contribución. Vuestra buena disposición con el cupón del día 25 es la ruta del vino Rías Baixas. Nosotros, nuestra misión y nuestra función es la promoción del vino, la promoción turística y, por supuesto, la creación de puestos de trabajo, y en ese sentido este acto, esta presentación que estamos haciendo sirve como promoción para nuestros fines. A ruta do viño Rías Baixas expresou o seu compromiso coa accesibilidade. 15 dos seus establecementos xa se inclúen na guía Predif, como as adegas Gran Bazán, Pazo de Fefiñáns ou Pazo Quinteiro da Cruz, o Parador de Cambados, o Hotel Restaurante Quinta de San Amaro ou o Hotel Augusta Spa, entre outros. Quiero decirte que nuestro compromiso con la accesibilidad es firme. En nuestra ruta del vino Rías Baixas está en la guía Predif y tenemos ahora mismo 15 establecimientos acreditados como accesibles. Intentaremos que cada vez tengamos más, pero saber que nuestra intención es que no haya ninguna persona que por sus condiciones físicas pueda sentirse discriminada a la hora de acceder a nuestros servicios y a las emociones y sensaciones que produce visitar nuestra ruta del vino Rías Baixas. Este recoñecemento chega ao ano no que a ruta do viño Rías Baixas celebra 20 anos de historia, unha efeméride para que a asociación ten preparada toda unha axenda de actividades. A máis próxima esta fin de semana. La ruta del vino Rías Baixas, como sabéis, este fin de semana, 21 y 22 de mayo, celebra la jornada de puertas abiertas de las rutas del vino de Galicia, un proyecto que hacemos en colaboración con Turismo de Galicia. Rías Baixas ha organizado un programa completo, creo que lleno de experiencias enoturísticas atractivas, con 9 autobuses que visitarán 28 bodegas de las subzonas del Condado, de Rosal y del Salnés, así como unos monólogos, unas rutas con humor, tanto en Salvatierra como en el Condado de Salnés. Para os que se anoten, a ruta ten preparado unha experiencia completa con visitas a adegas e degustacións dos seus viños. Se encontrarán visitas guiadas gratuitas. Todas nuestras bodegas que forman parte de este proyecto, que son un total de 29 bodegas, están abiertas gratuitamente a todo el mundo, con lo cual cualquier persona, grupo, familia que le apetece acercarse a visitar a las bodegas tendrá la posibilidad de disfrutar de una visita completa de todo el proceso de elaboración, rematando siempre con una degustación de uno de sus vinos. O sea que animo a que puedan aprovechar esta oportunidad, que desde luego es atractiva. Dende Rías Baixas celebran a acollida que está a ter esta iniciativa. A falta de 2 días da xornada, as prazas están case cubertas. La sensación nuestra es positiva, ya tenemos más del 50% de los autobuses completos, quedan muy poquitas plazas, con lo cual animo a la gente que nos llame a través de nuestro correo electrónico, nuestro teléfono para reservar esa plaza. Los monólogos, el de Robert Bodegas ya está completísimo, pero todavía quedan plazas en el del domingo de Salvatierra, de Cándido Pazo. Así que nuestra sensación es positiva, con ganas de seguir trabajando y esperemos poder ofrecer este fin de semana experiencias enoturísticas atractivas y diferentes y que la gente este fin de semana visite muchas bodegas de Rías Baixas. Para apuntarse a estas actividades es siempre a través de la ruta del vino Rías Baixas, llamando al 986 091 o 088 o al correo electrónico info@rutadelvinoriasbaixas.com. Pero as celebracións non rematarán aquí. Para os vindeiros meses, a asociación ten preparadas varias actividades nas que apostarán por mesturar o deporte coa cultura enolóxica. Este año la ruta celebra su 20 aniversario. Hemos lanzado a primeros de año un programa completo de un montón de actividades. Hemos apostado, creemos que el enoturismo combina con todo. Este año hemos apostado por actividades deportivas.
Organizaremos en el mes de julio una carrera popular en el Ayuntamiento de Meaño para 300 personas recorriendo bodegas y viñedos con la idea de acercar a todo el mundo y a personal de deportistas al mundo de las bodegas. Y en septiembre, como otra novedad, tenemos una carrera BTT por la zona de Luya, que también creemos que es otra alternativa atractiva para conocer la ruta y nuestros socios, en definitiva. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Imos agora cun breve repaso de máis actualidade do sector. Zárate El Palomar 2014 conseguiu este ano 95 puntos Parker na última valoración da prestixiosa guía de Wine Advocate. Melloran un punto o resultado do ano anterior e por terceira vez consecutiva colócase entre os mellores viños de Rías Baixas. Ademais, os 7 caldos de Zárate obteñen as máximas cualificacións. Medra o valor do viño español en Estados Unidos e Canadá no primeiro trimestre do 2016. No primeiro destaca o éxito dos espumosos, mentres que no segundo, a pesar de que o volume importado caeu nun 20%, os canadenses gastaron un 5% máis. Pola contra, a importación cae con forza en Brasil cun esborralle do 11%. A denominación de orixe Rías Baixas métese no top 10 de comercialización interior de viños con DO en España. Segundo datos do Ministerio de Agricultura, Rías Baixas vendeu máis de 15.800.000 litros no mercado español entre o 2014 e o 2015. A pesar dos bons resultados, lonxe queda de O Rioja, a que máis vendas rexistrou, superando os 173 millóns de litros. Con isto rematamos o programa por hoxe, pero recorden que, como sempre, voltaremos o vindeiro xoves para seguir levándolles ata as súas casas todas as novidades do sector vitivinícola. Temos unha cita aquí en Canal Rías Baixas. Ridomil Gold Combi, funxicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o funxicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Fertimón recomenda Electis, un funxicida cun modo de acción único. Electis entra polas ceras das follas e acios protexendo dos ataques do mildeu. Electis entra por onde os demais non poden. E Arius, o antioidio froito da innovación. Arius forma unha atmósfera de vapor reabsorbente protexendo as follas e acios de maneira persistente. Electis e Arius, a tecnoloxía e a innovación posta ao servizo do viticultor. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo.
cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.